dúas líneas de Ourense Transportes Urbanos. Ahora van ver a outra línea que é a línea 7. E depois pasa a línea 6, que vai de Ourense, que vai recorrendo todo. Vale. Vai recorrendo todo Ourense, a nova flota de autobuses urbanos. Vamos poñendo. Xa verá, en 2 minutos vamos a ver as líneas de autobuses que se van poniendo en marcha. Cada 2 minutos ou 3 van pasando varias líneas a cada media hora. Todos os autobuses que teñen que facer é non perder o tempo, teñen que estar media hora por Ourense, sen perder as paradas. E ali ven a empresa Gavilanes tamén. Aquí ven a empresa Gavilanes, e aí ven o autobús que parece unha caixa de mistos. A cual van facer ahora o largo recorrido. A nova flota de autobuses, a empresa Gavilanes, debía meter autobuses de Ourense a Piñor, os pequenos, urbanos, por exemplo, con sillas para sillas de rodas, para xente con bastón, de Ourense a Piñor. Iso é o que tienen que poñer a nova flota de autobuses da empresa Gavilanes, de Ourense a Piñor. Os urbanos baixiños, para xente maior, iso é o que teñen que facer, poñelo en marcha. Ahora vamos a autobús que parece unha caixa de mistos, urbano, da línea 16. Isto é o que teria que facer a empresas urbanos Ourense Transportes, poñer autobuses cada media hora en marcha, sen perder o tempo, porque se retrasan, ya xente protesta, a teñen que poñer. Mira, os autobuses van en marcha. Ahora vais a ver as novas líneas de autobuses en marcha por todo Ourense. Ahora vamos a ver a nova línea de transportes Ourense, as novas líneas de autobuses. Estos son os paneles que van a ver por todo Ourense. As provincias, por todas as paradas, van ver estes paneles de mobilidade do Concello de Ourense, novas líneas de autobuses. E avanza Transportes Ourense. E desde aquí xa me despido cara calle Juan 23, cara abaixo. Aquí a línea 8 que vai cara ali. Cara ao Parque de Salazo, a línea 8 cada media hora que ten que pasar recorrendo todo Ourense, sen perder o tempo. Tamén os condutores necesitan darlles tempo para tomar unhas bebidas, uns bocadillos, e que estean. Ali ven a línea 13. A línea 13 xa se está
Línea 13 xa se está chegando de Residencia Barrocás pola Peña Trevinca, que é a línea 13, sen perder o tempo. Os autobuses teñen que pasar cada media hora, sen perder o tempo. Teñen facendo o recorrido. Esa línea va por arriba, por aí arriba, van por aí arriba. Mira. Ahora estamos baixando hacia Juan 23, onde vai subir a outra línea, que vai cara ao Parque de Salázaro en marcha, e vai subindo outra línea. Espera, vou facer un corte aquí. Vedes, xa está a línea 3, que é de Santa Cruz por intermodal. A línea 3 se vai subindo cara ao Parque de Salázaro. Ben, xa a línea 3 vai subindo cara ao Parque de Salázaro. Ahora estamos esperando que viña tamén a empresa Gavilanes, que está subindo entre a nova flota de autobuses que se vai ponendo en marcha. A empresa El Río, Gavilanes, está se ponendo en marcha e vai ponéndose en marcha.